Imos coa información deportiva. Vitoria balsámica do Cidade de Ribeira sobre a Bucina. Os branquiazuis impuxéronse ao Negreira e anotaronse o primeiro triunfo da campaña cun gol no 90. E foi na cuarta xornada cando o Cidade de Ribeira puido sumar o seu primeiro máis 3 da temporada na preferente. Os branquiazuis tiveron que esmerarse na feiteira para amarrar un triunfo moi traballado e que se fixo agardar ata os minutos finais contra un dos mellores equipos do Grupo 1, o Negreira. Partido disputado este martes. Os de Manuel Ángel Pena saltaron o verde co obxectivo de facerse cun triunfo que se lle resistía. Sen embargo, os visitantes amosaron porque son un dos favoritos e adiantáronse no minuto 23. Vantaxe mínima que se mantiña no electrónico o remate da primeira metade. O paso por vestiario sentou ben o Cidade de Ribeira, que saíu con fame. Os branquiazuis levaban perigo nas súas xogadas e no 55 materializaron o seu dominio co empate, obra de Madiop. A igualdade semellaba que non se ia romper, sobre todo cando xa se alcanzaron os derradeiros minutos do choque. Sen embargo, a grada celebrou o último tanto local que chegou no minuto 90. Álvaro Torres non errou para mandar o esférico ao fondo da portería do Negreira para poñer o 2-1 e deixar os 3 puntos en Ribeira. Triunfo balsámico do Cidade, que abandona os postos de descenso ao sumar 4 puntos, o que os impulsou ata o 10º posto da táboa.